Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Alvariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Ruta do Viño Rías Baixas conmemora o Día Mundial do Enoturismo apostando de novo pola súa cata amateur. Trátase xa da 10ª edición dunha cita ineludible para os amantes do viño que porá a proba os sentidos dos participantes. La Ruta del Vino Rías Baixas, con motivo del Día Mundial del Enoturismo, organizamos nuestra ya conocida concurso de cata amateur. Este año estamos de aniversario, celebramos la 10ª edición de esta cata tan numerosa, una cata dirigida para 100 personas que hacemos en el Castillo Sotomayor. Es un evento moi de referencia en la Ruta del Vino. E o éxito desta cita é incontestable. As 100 prazas que se ofreceron voaron en apenas unhas horas. Estamos muy impresionados por la buena acogida que ha tenido el público final. La verdad es una cata muy numerosa para 100 personas y las entradas pues se agotaron en horas, en menos de 6 horas ya estaban todas las plazas agotadas. O éxito desta cata é que está aberta a todo o mundo sen necesidade de ter un gran coñecemento na materia. Es un concurso de cata amateur, pero dirigido a todo el mundo, ¿no? No es una cata para especialistas, para grandes conocedores, sino que es una cata para todas aquellas personas que quieran disfrutar, ¿no? Que quieran conocer pues distintas elaboraciones que se producen en Rías Baixas, porque la verdad son casi pues una treintena de bodegas que ofrecen diferentes referencias de vinos y bueno, la idea es que ellos disfruten, guiados siempre por un sommelier, que vayan conociendo las diferencias, las distintas características y la riqueza que tienen nuestros vinos elaborados en diferentes subzonas. Na primeira parte da actividade ofrecerase unha degustación de 5 viños de Rías Baixas co sommelier Nacho Costolla aportando as claves de cada un deles. Logo farase unha degustación a cegas de 3 deses viños. Aquí os concursantes porán a proba as súas dotes tentando acertar as diferenzas. Primero se catan 5 vinos, se hace primero una cata general muy breve, ¿no? Con vino genérico del Consejo Regulador, catan 4 vinos más, vinos de diferentes subzonas, de diferentes bodegas socias de la ruta. Catados esos 5 vinos se retiran de la mesa y salen 3 vinos de esos 5 vinos que han catado anteriormente. Y ahora lo que tiene que hacer el público es descifrar, ¿no? Intentar conseguir saber qué vinos les están sirviendo en la mesa. Unha parte moi importante desta actividade é o papel do sommelier que nun tempo récord ten a misión de ensinar a un cento de persoas o xeito óptimo de catar os viños de Rías Baixas. Guiar una cata para 100 personas durante 2 horas no es un trabajo fácil y él lo hace entretenido, él lo hace divertido, ¿no? La verdad es que, al final son casi, os comentaba, ¿no? Casi una treintena de referencias diferentes de vinos de diferentes subzonas y bueno, la idea es que ellos se vayan contentos, que aprendan a catar un vino de una manera muy fácil, muy amena, muy divertida y bueno, y yo creo que el aspecto de esa cata ciegas, de no saber lo que catan, ¿no? de haber descubierto que sí que han acertado algún vino que han catado a ciegas, yo creo que es una experiencia muy enriquecedora. Ademais, a Ruta do Viño Rías Baixas premiará a aqueles concursantes que saian vitoriosos desta proba. Cada gañador recibirá unha cesta de produtos de Anfaco Ceco Pesca e un pack enoturístico cun aloxamento para 2 persoas e unha visita a unha das adegas da ruta. Ademais, para todos os asistentes, ofrecerase unha degustación de viños e conservas ao tempo que gozan da música en directo e da oportunidade de visitar libremente o Castelo de Soutomayor. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones,
Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Ruta do Viño Rías Baixas está de parabéns. Acaba de recibir 2 galardóns na nova edición dos 7º premios de Enoturismo Rutas do Viño de España. As dúas iniciativas destacadas son Enoturismo a Pedais, recoñecida como a mellor iniciativa enoturística, e Adegas Fillaboa, considerada como o mellor recuncho ou paisaxe enoturística. Unha gran noticia para esta asociación sen ánimo de lucro e que demostra o bon momento que vive esta Ruta do Viño Atlántica, unha das máis visitadas de España. O acto de entrega destes premios, no que se homenaxeará a todos os galardoados, celebrarase o próximo día 15 de novembro no auditorio do Museo Nacional Centro de Arte Reina Sofía en Madrid. Os galardóns de carácter bienal e sen dotación económica recoñecen públicamente o labor e o esforzo no desenvolvemento da oferta enoturística de calidade por parte das centos de empresas integradas en Rutas do Viño de España. Nesta 7ª edición presentáronse un total de 123 candidaturas procedentes de propostas de 27 das 37 rutas do viño que actualmente forman a marca Rutas do Viño de España. Enoturismo a Pedais, gañadora da mellor iniciativa enoturística, é un proxecto cicloturístico da Ruta do Viño Rías Baixas que combina sustentabilidade e medio ambiente con ciclismo e viño. O seu obxectivo é poñer en valor as grandes posibilidades deste deporte entre viñedos a través de 4 embaixadores con experiencia cicloturística e perfis profesionais diferentes. Eles, en primeira persoa, presentan a súa experiencia na algunha das 3 subzonas da ruta a través duns vídeos que se atopan na web www.rutadevinorriasbaixas.com e na súa canle de YouTube. Son a enóloga Alexia Luca de Tena, a exciclista profesional Eva Castro, o presidente da Federación Galega de Ciclismo Juan Carlos Muñiz e o fotógrafo deportivo Quique Abelleira. Os 3 gozaron desta experiencia no turística subidos na súa bicicleta polas subzonas do Condado do Tea, o Rosal e o Salnés. Nestes vídeos, os embaixadores visitan un total de 20 establecementos adheridos ao roteiro, entre os que se atopan adegas, hotéis, restaurantes, un museo, así como importante patrimonio local. Pola súa banda, Adegas Fillaboa foi considerado o mellor recuncho ou paisaxe enoturística. A adega pon a disposición do enoturista un terreo que tanto pola súa historia como polo seu patrimonio ben podería sair de calquera libro de contos ou narración. Trátase dunha leira situada entre os ríos Tea e Miño que permaneceu indivisa ao longo de séculos. Mantén unha paisaxe en grau sumo suxestiva co seu pazo, o seu gran muro de pedra, a súa adega, os seus viñedos e o seu xardín, onde as camelias, as oliveiras, os magnolios e os castiñeiros forman unha singular contorna na que é fácil situar a morada dos seres fantásticos da mitoloxía galega, facendo da experiencia enoturística un momento único e fascinante. Xa na pasada edición destes premios, concretamente a sexta, que tivo lugar en novembro de 2022, dúas adegas da Ruta do Viño Rías Baixas recibiron galardóns. Foron as adegas Martín Codax, elixida como mellor adega aberta ao turismo de España hai 2 anos, e Quinta de San Amaro, que conseguiu unha mención especial como mellor experiencia enoturística nos 6º premios de Enoturismo Rutas do Viño de España. O futuro do enoturismo fórmase no Centro Integrado de Formación Profesional Carlos Oroza. Este curso, o Centro Pontevedrés sumou a súa oferta formativa unha proposta pioneira en todo o ensino público do Estado español. Incorporar esta especialización ao seu ciclo de guía, información e asistencia turísticas. Unha iniciativa que parte do propio Carlos Oroza. É unha necesidade que estaba moi incipiente, que é algo moi necesario dentro do noso sector e algo moi necesario no territorio Rías Baixas. Somos un territorio que pola súa paisaxe, a súa idiosincrasia, a nosa cultura, a nosa forma de traballar, pois a viña é super importante, o todo que é o proceso de elaboración de viño pois é un sector económico moi relevante na zona e se incorpora desde hai uns anos a actividade de enoturismo, pois estas todas as persoas que se moven ao redor do que é a cultura e o mundo do viño. As adegas están desenvolvendo os seus propios proxectos de enoturismo e nos trasladan a través de distintas reunións sectoriais que tuvemos con elas, gracias ao plan FP
FP Galicia, o Plan Conecta, no que tuvemos varias reunións sectoriais con todo tipo de empresas, sobre todo con adegas, que necesitan este perfil profesional. Pois unha persona que acolla ben a estas persoas, as que veñen a disfrutar dunha experiencia turística, e sobre todo enoturística, e que teñan conocemento da cultura e do mundo do viño, de todos os seus procesos de elaboración, dos tipos de castes, dos tipos de viños que cada adega, e facer unha cata. A especialización do alumnado ven dada pola incorporación de 3 materias específicas: análise sensorial de produtos específicos de sumillería, venda de produtos de sumillería nas adegas e un módulo de creación de experiencias enoturísticas. Un perfil de guía que sexa capaz non só de explicar na adega o proceso de elaboración do viño ou as instalacións que teñan, senón de crear un produto atractivo que enriquezca máis alá desa propia actividade da adega. Para nós é un hito moi importante. Nos este ano incorporamos varios ciclos de alta especialización. Este é un deles, un ciclo formativo de alta especialización ao que un título que xa existe no catálogo, pois incorporarlle novas ensinanzas para que reforzar máis ese perfil profesional, que atenda máis especificamente ás necesidades do mercado laboral de hoxe en día, que son moi cambiantes, moi variables e cada vez exixen máis dunha alta especialización. Dende o centro destacan a gran acollida que tivo a proposta. 16 alumnos están estudando esta especialización. Ningún deles ten experiencia no sector vitivinícola. Non hai ningún caso que teñan experiencia previa, salvo, neste caso temos 2 alumnas que xa cursaron un ciclo aquí, que foi o ciclo superior de restauración, de servicios de restauración. Entonces, sí que están familiarizadas co sector da restauración co servicio do viño en sala, ¿no? E coñecemento do viño, pero non en adegas ningunha. Entonces estas alumnas pues levan ahora mismo este primeiro ano, ¿no? Un plus diferenciador. Unha delas é Cielo Sosa, que con 21 anos chegou de Perú e escolleu esta formación. Me pareció muy curioso que ese tipo de formación no la había visto en ningún otro lugar de España, y me parece fantástico que la Xunta esté desarrollando ese tipo de programas para aprovechar lo que hay en Galicia. Cuando yo llegué aquí, bueno, es un choque cultural al yo ser peruana. No sé muchas cosas, pero me ha encantado porque todos los profesores han sido muy pacientes conmigo, y no solo conmigo, sino también con otros compañeros peruanos que hay aquí, y es muy enriquecedor todo este cambio cultural. Y que aprovechen estos recursos que tienen y que lo quieran potenciar, me parece buenísimo. La primera vez que hice cata en bodega, yo no sabía catar, pero desde la primera experiencia que he tenido he aprendido bastante. Me siento orgullosa de lo que estoy aprendiendo aquí, me siento bastante satisfecha también, pienso que están haciendo un buen trabajo, y poco a poco, con la teoría que nos brindan en las aulas, y también con lo que estamos poniendo en práctica en las bodegas, pienso que están complementando nuestra educación como 360. No solamente nos quedamos en las aulas, sino también lo aplicamos a la realidad, a la práctica. Ela comparte aula con Alberto Quinta, de 28 anos. Estudou Historia da Arte en Santiago de Compostela. Agora cursa este grau de FP atraído en parte pola súa alta inserción laboral. O temario é bastante interesante. Creo que todo relacionado co mundo do viño chamoume a atención. E a verdade, en canto a salidas, creo que nunca tuve tantas salidas nun curso como ata agora, ni siquiera na universidade, porque era algo que unha vez cada ano ou así, pero estamos prácticamente cada semana saindo a ver bodegas e adegas e así, e nunca fixe unha cata antes hasta chegar aquí, e a que a verdade estou bastante contento. Foi a opción, o do ciclo dual, o que máis me chama a atención é a facilidade de entrar no mundo laboral, porque ao fin e ao cabo son 6 meses facendo prácticas, que unha vez terminamos o curso son xa un ano inteiro facendo prácticas. Entón, iso é algo que me pareceu bastante ben, porque eu estudo Historia da Arte no mundo laboral non ten ninguna salida, solamente educación ou turismo. Pois, eso, tengo un ano inteiro facendo prácticas en adegas, é algo que me incentivo a estar aquí. No Carlos Oroza, a inserción laboral é case dun 100%. Están convencidos de que esta especialización en enoturismo non vai ser unha excepción. Cada alumno e alumna que está aquí matriculado xa vai ter unha empresa asignada xa desde o primeiro curso. E é dicir, a idea é que todos os que queiran quedarse a traballar
que superen con éxito o ciclo e que queiran quedarse a traballar, van a ter un posto de traballo. É dicir, nos podemos decir neste centro que temos un 100% de inserción, porque todo aquel que queira traballar e ir ao mercado laboral vai ter un posto. A estes alumnos quedanlles 2 cursos por diante. En marzo do vindeiro ano incorporaránse as adegas, continuando a súa aprendizaxe nas empresas titurizados por profesores do Carlos Oroza. O esquema repetirase no segundo curso. Este primeiro ano, xa como é formación profesional dual, vanse incorporar á empresa no mes de marzo. Entonces, aquí están formándose no centro educativo, continuarán formándose na empresa hasta o mes de agosto. O curso seguinte repiten xa cunha formación máis específica de turismo e volverán ás empresas coas que temos convenio, que son adegas da DEO Rías Baixas e tamén coa Ribeira Sacra. E son os 2 anos de titulación. Ao finalizar contarán cun certificado de profesionalidade en enoturismo que lles permitirá entrar nun mercado laboral que xa os agarda cos brazos abertos. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Nos últimos tempos, Rías Baixas mira con interese cara ao enoturismo como unha das súas fortalezas a nivel turístico. Este ano mesmo a Deputación de Pontevedra situouno como unha das principais apostas do seu plan estratégico, redactado coas achegas do sector. Tamén da ruta do viño Rías Baixas. Que ahora mismo el enoturismo en Rías Baixas es un producto turístico en alza. Si me lo preguntáis a mí, yo diría que es el productazo en alza que tenemos en Rías Baixas. Pero desde luego que tiene un potencial grandísimo. Es verdad que a veces utilizamos mucho esa palabra manida de desestacionalización, pero es que en el caso de las bodegas es que se pueden visitar de verdad las 12 meses del año, ¿no? Y además los 12 meses del año lo visiten, además la maquinaria está parada. O sea, a mí me llamó muchísimo la atención, ¿no?, cuando empecé a trabajar en Rías Baixas, en la ruta del vino. Pero este éxito es gracias a, yo siempre digo que es muy fácil porque nosotros vendemos sonrisas en torno a la elaboración de nuestros maravillosos vinos Rías Baixas, o sea, vendemos sonrisas, tenemos los mejores vinos y encima nuestras bodegas lo hacen súper apetecible, ¿no? No solo es una visita a las bodegas, sino que hay unha experiencia en torno a esa elaboración. Concello, sector e poboación son os 3 piares que sustentan o novo plan pro turismo do organismo provincial. Estratexia Rías Baixas Turismo 61. A folla de ruta onde pois o municipalismo ten presencia, ten protagonismo, eses 61 concellos. Rías Baixas Turismo 61, onde todos os concellos se poden sentir reflectidos, protagonistas, e que os hai do interior, do litoral, e que todos teñen moitísimo que ofertar, por iso non queremos esquecernos de ningún. E poderíase tamén pois engadir 365 os días do ano pois para poder traballar. E iso é a nosa estrategia, o noso, por suposto, pois a nosa folla de ruta. A estrategia está valorada en 45 millóns de euros. O documento recolle accións concretas para atraer visitantes, reforzar atractivos singulares, promover a sustentabilidade, desestacionalizar a oferta e modernizar o destino. Temos esta necesidade de ter unha mirada de longa distancia, de planificar, de deseñar respostas de consenso, porque a estas alturas é lóxico que xurdan preguntas, que xurdan cuestións. Que podemos dicir como destino ante a imprescindible sustentabilidade turística? Como imos reforzar a esencia dun territorio de por sí excelente como o noso? De que xeito se concilian calidade e cantidade? Así, a estrategia estruturada en 5 eixos que engloban 42 liñas de acción e prevén máis de 225 actuacións concretas co 2030 como horizonte. Son Rías Baixas singular, somos Rías Baixas sostible, Rías Baixas única e un quinto eixo relacionado coa innovación no destino centrado no reforzo da formación en competencias digitais. Obxectivo, que a calidade de vida Rías Baixas sexa o centro do destino. O que somos é o que nos diferencia. O turista xa non só quere vir aquí, quere ser de aquí durante a súa estancia e integrándose completamente na paisaxe natural e social das Rías Baixas. E, lóxicamente, os veciños
queremos que os nosos modos de vida sigan a ser respetados, cuidados e valorados. O obxectivo dinde de Deputación é consolidar e reforzar un destino que está a vivir un momento doce. Segundo López, os datos melloran as cifras do 2019 cun crecemento ata o 2024 de máis do 8%, algo que apuntou tamén o director da Axencia de Turismo de Galicia. Que sea un destino agora mesmo dentro de Galicia que medra por riba da media galega en 9 puntos. Vimos os datos do mes de xuño de ocupación hoteleira nos que Galicia medrou un 5,6% e a provincia de Pontevedra está nun 15%. Dende a ruta apuntan que gran parte do éxito de Rías Baixas como destino turístico pasa polo traballo que realiza o sector de xeito conxunto, facendo que o visitante sinta a esencia do territorio. Entonces es un éxito no solo de Rías Baixas en concreto, de la ruta del vino, sino de todos los que trabajamos en este sector, a veces muy duro, pero que bueno, pues lo que buscamos es esas sonrisas, ¿no? Con lo cual es maravilloso. Que hay que seguir haciendo, trabajar en la excelencia. Hay que seguir trabajando en la excelencia, hay que seguir recibiendo y acogiendo a esos turistas cada vez más internacionales y que se sientan en casa, que yo creo que es nuestro mayor atractivo, ¿no? Que cuando llegan a Rías Baixas se sienten cómodos, se sienten atractivos, ¿no? Ven al bodeguero que su familia lleva años trabajando y cultivando esas tierras, que le enseñan esas manos trabajadas, ¿no? Entonces que sigamos así, que no perdamos la esencia del tesoro que es ser gallego, ¿no? O presidente das Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia, José Antonio Feijóo, participou na reunión anual da Conferencia Española de Consellos Reguladores e Indicacións Xeográficas de Bebidas Espirituosas en Mahón, Menorca. O galego é o único Consello Regulador de España de destilados vínicos. Durante o encontro presentouse un informe sobre as bebidas espirituosas con IXP en España, realizado polo Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación en 2023, no que se elaboraron 187 millóns de litros de bebidas espirituosas, dos cales uns 19 millóns de litros corresponden a indicacións xeográficas protegidas, o que representa o 10% da produción nacional de bebidas espirituosas. Precisamente o Consello Regulador de Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia foi un dos exemplos pola súa atomización en canto a número de empresas. Das 143 que integran as indicacións xeográficas de España, 88 son galegas. Trátase de pequenas empresas que converten este Consello Regulador no que posúe un maior número de empresas cun total de 368.000 litros no exercicio 2023, que se traduciron en 479.000 contraetiquetas. Así, o 60% das empresas do sector son galegas. A chega destas industrias galegas adheridas ao Consello Regulador de Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia supuxo en 2023 un valor económico estimado de 2.500.000 euros, repartido no mercado nacional e o internacional. Unha aposta pola tradición, a cultura e tamén pola sustentabilidade o asentamento da poboación no rural e da economía local, xa que estas empresas atópanse repartidas por toda Galicia, especialmente nas 5 denominacións de orixe vitivinícolas galegas. Ademais, estas empresas reciben ao longo do ano numerosos premios nos concursos nacionais e internacionais, como os Bacus. A produción comercializada das indicacións xeográficas protegidas de bebidas espirituosas viña mostrando unha destacada senda crecente dende 2019, pasando dos 17.600.000 litros comercializados en 2019 os 23.262.000 en 2022. Con todo, o pasado ano esta tendencia crecente na comercialización rexistrou unha caída do 16%, xa que durante 2023 comercializáronse algo máis de 19.500.000 litros. O valor económico estimado correspondente ás indicacións xeográficas é de 140.618.000 euros, aínda que sen dúbida o valor destas industrias trascende amplamente o ámbito económico, xa que son empresas que souberon combinar a tradición e a innovación nos seus procesos productivos, sendo capaces de frear o despoboamento rural e dinamizar o tecido empresarial en lugares con poucas oportunidades de emprego. Do mesmo xeito, o valor destas industrias é incalculable á hora de preservar a cultura e a tradición e exportar marca España máis aló das nosas fronteiras, garantindo altos estándares de calidade na produción de bebidas espirituosas.
¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Los mexicanos lo toman con Tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.